Ben, menuda tarde pasamos hoxe aquí todos, vos, os veciños, os afectados, os equipos de extinción e incluso os medios que estábamos por aquí. Ás 5 da tarde, 5 e cuarto, para ti foi un momento dramático. Para min foi moi dramático, porque estaba comendo no restaurante no Zapatillas, estábamos no postre. Achámanme os veciños dicindo que ven as llamas. Efectivamente, deixamos de comer e viñémonos. O primeiro que fixen cando chego, vexo que o lume que está próximo a uns 200-300 metros da miña vivienda, que é a máis próxima, a primeira do pueblo. Chamei ao 112 e dixeronme que iban coordinar, que iban mandar o coche de bomberos e todo, e que non había problema. Empezou a vir a Guardia Civil, arrimeime a Guardia Civil e dixenlle, por favor, pasen e controlen a zona. Só lle pido que controlen para que si entra ou cualquier cousa xa sepan a situación a como controlalo mellor. Que non hai problema, que non hai problema, non hai problema. Cando nos demos, eso foi rapidísimo. Un lume deunos da dirección da Serra del Arouco, que debe ser nordeste, e o outro da zona sur. O sea que nos vimos totalmente rodeados, que xa nos dixeron que salíramos, que salíramos da casa, que salíramos de todo. Eu teño moi limpio, teño que facer moito sacrificio para ter isto como teño, porque moito sacrificio, gastar auga, a gastar todo. E agora só hai que ver a desgracia como está. Suerte podemos dar que non tuvemos bienes, o sea, que non nos afectou aos humanos, a nós, a xente que estaba, e aos medios a todo, e a vivenda. Pero teño que dicir que tanto a Guardia Civil como os bomberos, como os dos incendios, non traballan, non fan nada. Está todo moi mal organizado. Porque se isto organizaran dunha maneira, porque a xente dos pueblos sabe, ainda que lle digan que non, sabe moi ben cando o lume xa non se controla. Sábese moi ben. E eles, non sei que pensan, non sei que teñen nesa cabeza, porque ao final é que deixan arder as casas. É unha impotencia, rabia, todos os calificativos que se poden pôr. Estou moi sentida, estou moi doída, porque lle levo pedindo ao alcalde, ao José Luís, ao alcalde de Monterrey, que por favor, que desbroce. A levámoslo facendo o meu marido e eu, todo o que podemos, que o meu marido traballa, e eu ca desbrozadora de mau, e el ca do tractor, a levamos feito o que podemos. E ameteuse por non estar todo desbrozado como Dios manda. E debemos colaborar, pagamos uns impuestos, temos que exigir, e isto ten que cambiar, isto hai que limpiar. Non poden estar cerca das casas, cerca do pueblo, cerca de todo. Non podemos ter estes silveiros, non podemos ter estas xestas, non podemos ter isto como o temos. Que me perdone can sea, pero penso que é a realidade. Temiche en algún momento pola tua casa, non? Claro que temín por a miña casa, porque tiñamos o meu marido que está traballando, ten unha minusvalía. Estamos limpiando fincas, atraendo leña, de paso aproveitamos a limpiamos fincas máis próximas ao pueblo, tiñamos a leña fora, as alpacas a todo, gracias a quen? A Naide, que estaba apartada, porque arderon mangueiras, non entrou ningún coche bomba, non entrou nada, ningún helicóptero, aquí non botaron unha gota de auga. A prueba ten que están as mangueiras todas queimadas, queimouse todo, é a prueba, a uns cuantos veciños e a xente. Pero os medios, os pobres é que teñen impotencia, a brigada, porque non teñen, que fan cas palas cando o lume é así? Non poden facer nada. Claro que temín por a casa, temín por o meu marido sacou o tractor, sacamos os coches, o primeiro a vida humana, nós os humanos, e despois a casa, que costa un montón facer unha vivienda, é que en 2 minutos ia ver feita en llamas a quedan cenizas. É moi triste, é moi lamentable, moito, é moita impotencia, moita rabia, porque hai cousas que se poden facer e non se fan, e despois dicen que protestamos. Non sei que protestamos, solo queremos algo que estea ben. Non queremos isto, porque que pasa? Que nos queren matar, queren nos queimar, porque non sei que pretenden con isto, porque desde que empezan os incendios é que non terminan. Isto non é un incendio que dices prendeu nunha botella. Isto é un incendio descomunal, eu non sei, pero é que estamos todos os días así, hoxe é aquí, mañá en outro pueblo, o seguinte día en outro. Eu non sei, os organismos, as autoridades, alguén ten que facer algo.
por os humanos, por este país, por esta terra, que a cousa, eu son unha ex-emigrante, emigrei a Suiza, dame muchísima pena o paisaje, todo o que temos, o que añoramos cando emigramos, a dicir que non lle damos valor, que non o apreciamos, é moi triste que non luchemos por o que temos, moi triste, moi triste.